Eu son Iván e o motivo deste vídeo é para dar a conocer o pasotismo que ten o Ayuntamento de Tordoia ante o único acceso que dá á miña vivienda. Son de Tordoia dende que nacín, fai máis de 37 anos. Crieime nesta casa de aquí, que era a casa de miña abuela. Sen ningún tipo de luxo e con moi poucos recursos económicos. Xa pasaron moitos anos, pero eu acórdome que para ir a coller o autobús da escola tiña que pasar si ou si por un camiño de tratores, esquivando as pozas os días que chovía e embarrándome hasta os tobillos. Por aquel entonces era rapaz e non sabía o que era a discriminación. Pensaba, parvo de min, que o camiño polo que tiña que pasar todos os días era solo cuestión de tempo que o arreglaran como fixeron con outros. Pois hoxe, en pleno ano 2026, sigo utilizando ese mesmo camiño de tratores para acceder a que agora é a miña casa. Un camiño polo que non pasou o tempo, xa que sigue no mesmo estado de conservación que fai máis de 30 anos. A diferencia é que agora, ademais de embarrarme, déixome a pintura e os baixos do coche nunha vía municipal situada dentro dun núcleo rural habitado. En xuño do 2025 fun á casa do Concello e puiden falar co concelleiro de obras. O seu compromiso foi claro: asfaltaremos o acceso que dá á túa vivienda xunto con outra estrada próxima. E mentir non mentiu. Ou non de todo. A estrada próxima foi asfaltada, pero a que pasa por diante da miña casa, pois non. O único que fixeron foi traer unha pala, unha retroescavadora destas pequenas, retiraron un pouco de terra que había acumulada de anos e anos de abandono, e eso foi o traballo que fixeron. Eso sí, paráronse xusto no límite da miña propiedade, nin un centímetro de máis. Como se manter unha vía pública dependese de onde remata unha finca privada. Imagino que limpar os 150 metros restantes deberon de considerar un gasto inadmisible. Por que gastar cartos públicos en manter as infraestructuras municipais en un estado mínimamente decente? Prevenir incendios forestais, garantir un acceso digno aos veciños. Aquí no hacemos eso. En marzo do 2026 presentei unha solicitude na sede electrónica explicando que a retirada de terra non solucionaba o problema e que o camiño seguía sen ofrecer garantías mínimas para o tránsito rodado. Cal foi a resposta do Concello? Ningunha, non houbo. Calados como apuchos. Bueno, pois aquí foi onde decidiron terminar coa pala, decidiron non seguir máis adiante limpiando. Bueno, isto leva abandonado desde fai máis de 30 anos e seguirá abandonado, pero bueno, moi boa a prevención de incendios tamén, por certo. Quero deixar unha cousa clara, é que isto para min, polo menos, non é un tema político, vale? Isto non vai de se goberna o Partido Azul, goberna o Partido Rojo ou o amarillo fluorescente. As promesas vacías, o silencio administrativo e o abandono institucional
non é un tema de bandos, é un tema de responsabilidade. Despois de tantos cartos invertidos, de fondos europeos para o desenvolvemento rural e de tantos discursos sobre fixar población e mellorar a vida no rural, o certo é que sigue habendo veciños que accedemos ás nosas casas por camiños do século pasado. Non pido ningún privilegio, tampouco pido que asfalten unha pista privada. Pido que o Concello faga o seu traballo, cese na súa inactividade con esta vía e a poña en condicións para que teña tránsito rodado, seguro e digno, como farían con calquera outra carretera. Eu penso que esta non é diferente ou non debería selo. Sería todo un detalle poder ver o alcalde ou o concelleiro de obras ou calquer traballador municipal metendo o seu coche particular por esta corredoira, porque xa o teñen deixado aparcado onde se acaba o asfalto e empeza o camiño. Animádevos a entrar, aquí non comemos a ninguén. Se para o Concello este acceso non é digno nin para entrar cos seus coches, tampouco debería selo para quen o utiliza para entrar na súa casa. Se vivides en Tordoia ou en calquera outro municipio e tamén pensades que hai institucións que se olvidan dos seus veciños, contádeo nos comentarios e compartide este vídeo. Moitas gracias por escoitarme.